Despois deste acto de benvida, Querendo cumple este ano 10 anos, levamos 10 anos en loita e os que nos quedan por vir. Entón, queríamos mostrar un pouco quen é Querendo, o que facemos, o que podemos facer e as nosas funcións, digamos, básicas. E para elo temos a nosa compañeira Cristina, que nos vai facer unha pequena ponencia, un pequeno achegamento do que é Querendo e de todo o que estamos a facer, o que ven por facer, que, lóxicamente, necesitamos a axuda de todos os que estades aquí, tanto os profesionais como todas as persoas que nos acompañades, porque cantos máis seamos, máis visibilidade teñemos, máis forza tamén. Entón, Cristina... Bo día, moitas grazas a todos por acompañarnos no día de hoxe e por facer esta xornada posible. Hoxe é un día moi importante para a asociación, xa que estamos no noso 10º aniversario. Querendo é unha asociación de mulleres que compartimos unha dor en común, a endometriose. Esta asociación nace en Galicia no ano 2015 con unhas finalidades moi claras: apoiar, reivindicar, difundir e conectar. Moitas das que estades aquí xa sodes socias, pero se algunhas non o sodes e estades interesadas, nesta asociación o que podedes atopar é apoio, empatía, un lugar seguro, respostas, porque moitas de nós xa temos recorrido o camiño e é moi difícil enfrentarse a este camiño sen que ninguén te acompañe, empatía e o sentido de pertenza a unha comunidade. Apoiar. Todas as socias sinten apoio nesta asociación e tamén as súas familias, porque isto é unha dor compartida. Proporcionamos información e orientación ás doentes, atendemos ás afectadas de maneira individualizada, valorando e informando sobre as demandas presentadas, porque ao fin e ao cabo cada unha ten a súa historia, e promovemos medidas para mellorar as condicións de vida das mulleres afectadas con endometriose e, por tanto, mellorar o seu estado de saúde, tanto física como mental. Reivindicamos, como doentes, participar nos estudos sobre a endometriose e tratamentos para ela, con diferentes universidades, grupos de investigación. Promovemos os estudos da endometriose, colaboramos e expoñemos as nosas demandas ante a Administración. Ante os Sergas, que, como ben dixo o conselleiro, aínda queda moito por facer, demandamos unha maior divulgación da doenza para mellorar o diagnóstico precoz, a realidade que temos nas consultas específicas nas 7 áreas sanitarias. Loitamos por crear unha unidade multidisciplinar tan necesaria, mellorar nas listas de espera de fertilidade e tratamentos financiados. Tamén difundimos, damos difusión a esta enfermidade. Tanto nas redes sociais, podedesnos atopar en Instagram, Facebook e no WhatsApp. Organizamos charlas en diferentes colexios, institutos e demais organizacións educativas, facemos obradoiros, talleres e temos os nosos cafés, que isto fai sentido de pertenza a un grupo. E tamén participamos en eventos deportivos como en moitas carreiras. Conectar, que é outro dos nosos eixes, buscamos colaboracións con distintos especialistas que nos poidan axudar a ter unha mellor calidade de vida, establecer relacións con outras asociacións ou fundacións de afectadas por esta enfermidade e tamén establecemos relacións con organizacións que traballan en ámbitos da saúde da muller, como a GAM, COFIGA e os colexios oficiais de farmacéuticos que cada mes de marzo, coincidindo co mes da endometriose, fannos moito apoio. Quería rematar dando as grazas, hai moita xente a que dar grazas. En primeiro lugar, as fundadoras de Querendo, que hoxe non poden estar aquí, pero queremos agradecer a Carmen Varela e a Iria Villar. Segundo, a cada unha das directivas e presidentas que estuveron á fronte. Hoxe temos a Sara, pero pasaron outras presidentas. A actual directiva por toda a súa labor e vou facer. A cada unha das socias, porque sen elas non habería asociación, e a todos os ponentes que hoxe fan posible unha celebración chea de bons contidos que esperamos que sexan do voso agrado.
e a todos os asistentes, tanto os nosos familiares, compañeiros, amigos, que fan este día especial. Moitísimas grazas a todos.